O cerco deixará de pescar sardiñas salvo que o armador comprar cota no Golfo de Cádiz a partir do 1 de agosto. Pesca pechará a pesqueira no Cantábrico noroeste e na fachada atlántica ou consumirse a cantidade asignada para a captura global. Malas noticias para o cerco galego, Racúa e a Piobardeira. O 1 de agosto, ás 12 da noite, esta flota non poderá capturar máis sardiña na zona 8C de Fisterra ao Golfo de Vizcaya e na 9A de Fisterra ao Golfo de Cádiz, ou consumirse a cota asignada para a pesca global ou olímpica a nivel nacional. Tan só poderá manter a actividade o xeito e o barco de que mercar a cota sobrante as embarcacións do Golfo de Cádiz. Así o recolle a Secretaría Xeral de Pesca na resolución que establece o peche da pesqueira. Xa nos esperábamos, non? Xa esperábamos cerrar antes, o que pasa que, bueno, estuvamos falando co Ministerio e nos dicían que seguiremos pescando porque había un pequeno intercambio con Portugal, ao final conseguimos 1000 e pico de toneladas en un swap que se fixo con Portugal, pero seguimos pescando, pero, bueno, xa nos pasamos ainda desas 1000 toneladas que había co intercambio cos swaps que non fixera Portugal. Entón, agora, nada, o que nos mandan é o cierre xa para o día 1, que, bueno, que xa non se pode pescar sardiña, de momento. De feito, a flota consumiu preto de 400 toneladas máis do establecido. A flota que temos, bueno, pues sempre nos pasamos algo, non? Que iso ao final, se non se consigue outro intercambio ou outro swap por aí, pois ao final descontasenos o ano que ven da cuota que temos, pois se nos desconta, non? Pero, bueno, a cuestión é que vamos a estar a 1 de agosto, na mellor época para a sardiña, e estamos sin cuota para os barcos ali a faenar. Haberá sardiña nos mercados e nas lonxas, pero en menos cantidade, xa que só poderán capturala as embarcacións que compren cota no Golfo de Cádiz a pesqueiros que lle sobrou. Hai barcos aquí dos nosos, bueno, que xa están tratando co Golfo de Cádiz, cos armadores de alá, para facer un intercambio de cuota para eles poderem seguir pescando, que é a única maneira que teñen, pois se non hai cuota, outras especies tampouco non temos unha pouca anchoa, que tamén xa pouco lle faltará para acabarse a cuota, e xurel non temos, levamos uns anos de moita decadencia de xurel e cabala tampouco, entón, claro, o problema vai agravando máis cando faltan moitas especies, non? Pero non podes ir dunha pasada para outra. Pero, bueno, como este ano xa a reducción que parecía moi pequena, dun 7,5% de reducción de sardiña en comparación ao ano que ven, pois afecta moitísimo, non? Porque toda a flota se ten que dedicar ao que hai. Ainda que houve con unhas cuotas bastante baixas para poder aguantar a cuota, pero, bueno, era imposible aguantar tantos días ca cantidad de flota que temos, non? A partir das 12 horas do 1 de agosto non se poderá capturar sardiña. Só se permitirá pesca accidental noutras pesqueiras peláxicas como a do xurel ou da xarda. O sector confirma que o mar está cheo de sardiña, polo que non se entende como non se designa máis cota. Ás veces é difícil de entendelo, non? Entendelo xa levamos uns anos, ainda que sí, hai uns 4 ou 5 anos que pasamos unha época mala, que incluso se nos quería meter un TAC, pero claro, xa me que non, en cuestión dun par de anos recuperouse a sardiña, non? Que non hai que dicir que non se reproducira ni moito menos, pero polo que fora, polas aguas ou pola temperatura ou que sea, pois estaban en outro lado e non estaban aquí. Agora sí se recuperou todo o caladero, temos moita sardiña, pero, bueno, non todo é ver o mar, temos pouco cheo de sardiñas, non? A verdad que, cando falas co IO, cando estás cos científicos mirando un pouco, tens que mirar como está a biomasa, non? Se é unha biomasa que vai a ser esa nova generación para o ano que ven, se é a cantidade de sardiña moi grande que se pode pescar, non vai a crecer, ou se é moi pequena, porque se colles toda esa sardiña pequena, para o ano que ven, tens un problema que xa non tens sardiña tampouco. Confirma que hai sardiña no mar, que hai moita flota, pero moi pouca cota para manter a actividade na época forte da especie, o verán. A verdade que a cota que temos de sardiña, como todos sabemos, é un momento que está repartido entre España, un convenio que temos en España e Portugal. Portugal ten moi pouquiña flota, e España temos moitísima flota, a flota máis grande que temos do cerco, e, bueno, o reparto que se fai pois é case injusto, non? Nós temos un 33%, e eles teñen un 70 e pico, un 68% da cuota, non? E, bueno, pois iso é o que hai, levamos anos así, e estás intentando negociar con eles para cambiar o sistema de cuota para que España poda ter un pouquiño máis, xa que temos moita flota, pero, bueno, de momento non se conseguiu nada. Os responsables das confrarías galegas sostén que a situación dos profesionais no Golfo de Cádiz tampouco é a mellor e teñen sobrante de cota de sardiña ou non poder ir ao mar por cuestións como a falta de relevo xeracional ou a escaseza de tripulantes.